Que tal, compañeiros? Pois, efectivamente, xa vedes que Alejandro non pode parar. Está dende primeira hora da mañá xa escollendo os tomates, revisando materia prima. Estamos aquí en Ferrol, con Alejandro, que tal, bos días, no Mesón Picasso, que é un negocio en propiedade que xa ten de fai moitos anos. Alejandro, contenos, usted está jubilado. Por que a día de hoxe sigue traballando? Porque os resumidos que todo o traballo en miña vida o paso moi ben, mentras que poida a salud me aguante, seguirei traballando. Para usted é unha liberación, supoño, vir aquí todas as mañás, falar ca xente, é vocacional este traballo. Fíjate se é vocacional, que levo moitos anos en isto, levo 53 anos en isto, que os fixo o 17 de julio, fixo os 53 anos que levo traballando en isto. Me levanto e son feliz, vindo para aquí, estou feliz, co equipo de xente que teño traballando, miña muller na cociña, antes estuvera con outros negocios miña nai, e estivemos moi a gusto. Mentre que estés a gusto, eu seguirei. Eso é importante, non? Porque se nos poñemos a falar tema económico, si é mellor un mes de bar ou un mes de pensión, usted que me diría eso? Que opina? Eu iso non opino, porque mira, o importante na vida é ser feliz. O diñeiro é importante, pero ser feliz como é un mismo. Porque vostede podería cobrar e non o fai, non? Eu podría cobrar, pero non cobro nada. Pago unha cantidad mínima para seguir traballando, depois dos 65, mentras que poida, seguirei así. Eso é o que máis me gusta na vida, isto. Supoño que tamén, despois de tantos anos xa, a relación co cliente será moi bonita, porque haberá xente que veo moitas veces, haberá cariño, non? Teño clientes que os conozco desde fai 50 anos casi. Dá gusto vir con eles, estar con eles, xente ahora no verano que ven de fora de todos os anos, dá gusto, eso é unha maravilla. Notase que lle gusta. A mí isto me falta isto, o día que me jubile me parece de todo, me van faltar anos de vida, porque vai ir a mí, non sei que facer. Efectivamente. Hai que ter un motivo de vida, é moi importante para levantarse todas as mañás, verdad que sí? Sí, eu penso que na vida é importante facer o que che gusta, tratar de facelo ben, e tratar de facer feliz á xente, que é o mellor da vida. Pois xa vedes, pois aquí quedamos con Alejandro no Mesón Picasso e voulle axudar aquí a traballar, a escoller os tomates, que vamos poñer mans á obra, verdad que sí, Alejandro? Vamos, ahora.